Yo siempre trabajé, yo tuve mi sueldo y todo, y cuando tengo dinero me drogo y cuando no me drogo. Yo no voy a robar por ahí, yo no tengo antecedentes, yo si tengo dinero me drogo y si no. Hay quien te habla bien y hay quien te habla mal. Aquí no hay obligación de darte, esto es público, quien quiere darte da y quien no. Y si no te dan, pues buen día, sabes, que no pasa nada, tío. Por las tardes me dicen que sí, que hay mucha pelea por la tarde. Pero no sé, yo no lo vi, no lo sé. Dice la gente que hay mucha pelea, que tiene habido robos o en los coches o rayazos o no sé. Yo respondo por lo mío, por las mañanas, vamos. Onte informámolos das queixas de condutores de Ferrol por ameazas e danos causados supostamente polos coñecidos como gorrillas nos seus coches. Hoxe imos escoitar a outra parte a través do relato dun aparcacoches. Confírmanos que detrás de moitas das súas historias hai drogas e traxedias persoais, pero tamén nos di que non todos son iguais e que moitos só queren gañar unhas moedas facendo un servizo sen acosar nin presionar a ninguén. Boas tardes, mércores 29 de outubro, benvidos ao Galicia Noticias. Na Coruña hai preocupación entre veciños e comerciantes da Ronda de Outeiro, todo a conta da inseguridade que, segundo din, sofren a diario. Estas imaxes que van ver son dunha liorta recente en plena vía. Os implicados obrigaron a cortar o tráfico nun carril mentres pelexaban. Na zona din que escenas como estas son habituais, tamén os incidentes por temas de drogas e os roubos. Piden máis vigilancia nesta rúa que é, ademais, unha das arterias principais da cidade. Dous mozos que estaban tirados aí no suelo, había moitísima xente aí mirando e aí unhas peleas. Ya lo cogió, lo levantó y lo tiró para el suelo y luego ya estuvieron ahí ahogándose fuerte en el suelo. Y fue más gente para separarlos, pero... Esta zona sí que é bastante conflictiva e hai bastante pelexas. É raro, 2, 3 a semana mínimo. É o máis normal por esta zona, Atención á seguinte noticia, a Garda Civil interceptou o condutor dun bus escolar que transportaba nenos de entre 7 e 12 anos estando drogado. Os axentes deronlle o alto cando estaban facendo unha campaña de vigilancia do transporte escolar na zona da Baixa Limia, en Ourense. O home deu positivo en varias substancias, entre elas cocaína. Enfróntase a unha sanción de ata 1.000 euros, a perda de 6 puntos do carné de conducir. No Concello de Catoira xa non saben que facer cos roubos de cable de cobre. É o terceiro que sofren en menos dun mes. De novo, nunha vía pública a que deixan sen iluminación coa conseguinte inseguridade para os veciños e empresarios e o gasto imprevisto para as arcas municipais. Quedamos sen alumeado público todo o polígono e os accesos ao polígono tamén quedamos sen alumeado. Isto non se pode considerar esporádico, porque 3 en apenas un mes e o que non queremos é que isto sexa que vaya máis. Xa notaron que chegou o frío e con el os primeiros accidentes con estufas. Nas últimas horas, 2 persoas intoxicáronse con monóxido de carbono no concello ourensán de Avión e tamén en Cospeito, na provincia de Lugo. 3 persoas foron hospitalizadas durante horas por un incidente similar cunha cociña de leña. Alejandro, contanos. Sí, foi onte pola tarde cando os servizos de emerxencia tiveronse que trasladar ata unha vivenda ubicada nesta parroquia de Xermare e o primeiro que tiveron que facer foi ventilar todo o inmoble para evitar novos riscos. Os afectados, 2 mulleres e tamén un home que tiveron que ser trasladados ao hospital Lucus Augusti, mesmo unha delas tivo que ser reanimada, pero afortunadamente xa vos podemos confirmar que nas últimas horas foron dados de alta e xa se atopan de novo na súa vivenda. Todo parece indicar que a causa estivo nunha mala combustión da cociña de leña, pero hoxe tamén temos que dar conta dese outro suceso que ti comentabas, Raúl, moi semellante no concello ourensán de Avión. Ali 2 veciñas tamén tiveron que recibir asistencia médica por unha intoxicación de monóxido de carbono ao empregar carbón e unha estufa para cociñar. Os 4 detidos en Corcubión por usar dinamita para pescar sardiña poderían pasar mañá a disposición xudicial. Pescaban neste barco no Lobo de Mar que ten a base en Camariñas. A Garda Civil rexistrou tamén unha propiedade do armador en CEE. De momento a operación está baixo segredo de sumario, polo que apenas hai información oficial, pero, segundo o Ruxe Ruxe, era un dos mariñeiros quen levaba a carga. No sector non sorprendeu porque xa había rumores. Un operativo anterior en marzo, no que se comisaron máis de 600 kilos de sardiña,
meteu medo na frota e reduciu o uso de explosivo, pero aínda así recoñecen en palabras literais que os do Lobo de Mar non son os únicos. Terceira xornada do xuízo polo crime de Coia en Vigo, hoxe foi a quenda dos peritos que atoparon residuos de disparos nunha man e na roupa do acusado. Os policías que fixeron a análise do teléfono din que 2 meses antes dos feitos, vítima e acusado intercambiaran mensaxes ameazantes. Balística identificou a arma, a escopeta que se utilizou no crime, unha arma prohibida porque tiña o número de serie borrado. Había partículas compatibles con residuos de disparos nas mans e na roupa do acusado e sangue no marco interior da porta da súa vivenda. A análise do teléfono móvil confirma que tiñan relación. Reproduciron en sala un audio no que o acusado lle di á vítima que veña de novo pola súa casa, que non o vai pillar por sorpresa. Esa situación de acoso e de violencia exercida xa tempo atrás por parte do finado o meu cliente e bueno, que creo que vai a justificar a reacción do meu cliente no momento de que tuvo que facerlle frente a este señor. As forenses conclúen que o acusado actuou coas súas capacidades cognitivas conectadas e que non mostraba síndrome de abstinencia a cocaína. A drogadicción é precisamente unha das atenuantes que incorpora a defensa para pedir a libre absolución a máis da confesión, que, segundo as acusacións, queda desacreditada. O acusado único que facía era ir adaptando a súa versión conforme os axentes expoñanlle os indicios ou as contradiccións nas que incurría, entón ia adaptando. Finalmente entendemos que cando xa non tiña posibilidade entendeu que era obvio que era el responsable. Piden ata 23 anos e medio de cárcere para o acusado por asasinato e tenza ilícita de armas. Na cidade da Coruña, unha nova pelexa rexistrada na rolda de Outeiro volveu a acender as alarmas sobre a crecente conflitividade nunha das arterias máis transitadas da cidade. Veciños e comerciantes aseguran que cada semana hai 2 ou 3 leas nesa zona, polo que reclaman máis vixilancia e medidas que garantan a seguridade. Son imaxes da última pelexa rexistrada a plena luz do día na ronda de Outeiro. 2 mozos que estaban tirados aí no suelo, había moitísima xente aí mirando e aí unhas peleas. Lo cogió, lo levantó y lo tiró para el suelo y luego ya estuvieron ahí ahogándose fuerte en el suelo. Y fue más gente para separarlos, cortaron un carril y bueno, me comentó un compañero que vino la policía, no sabemos por qué se estaban peleando exactamente, pero fue grande la pelea. Unha escena que, segundo contan veciños e comerciantes, se repite con frecuencia. Esta zona sí que é bastante conflitiva e hai bastante pelexas. É raro, 2, 3 a semana mínimo. É o máis normal por esta zona. E sempre, ainda outra semana, estaba a policía, tiñan un apoiado contra a pared, estaba cacheando nela, hai moita porquería aí. De hace 2 semanas o así también hubo otra pelea al lado, también vino la policía y creo que fue con un chico que está viviendo en la calle la pelea esa. É moi frecuente que haxa follón. Chupa de droga e... Pelexas, pero tamén roubos que dan conta, aseguran, da crecente conflitividade e inseguridade que hai actualmente nesta vía, unha das arterias máis transitadas da Coruña. Hai moita delincuencia e moito sacan carteiras, amenazante, aquí hai moita inseguridade. Robo de carteras, robo de robo de móviles. Sobre todo as persoas maiores é demasiado. Para recuperar a tranquilidade de antano, exixen vixilancia e medidas preventivas. Que as calles sean máis seguras para todos, xa non só para os maiores, senón tamén para os novos. Ao final, contamos todos, calquera día podemos ser nosos que nos vexamos involucrados sin querer. Más vigilancia para que a gente se sintiera segura. Desta volta, ninguén denunciou os feitos polo que non houbo detencións. O Concello de Vila de Cruces alertou esta semana dun calote que se produciu estes días nos comercios dese Concello pontevedrés. Alguén fíxose pasar por membro do consistorio para solicitar unha axuda económica para unha publicación editorial pola Feira da Castaña. Varios comerciantes de Vila de Cruces recibiron esta semana unha chamada solicitando cartos en nome do Concello para unha revista que se ia facer este ano con motivo da celebración da Feira da Castaña.
Unha chamada extraña que fixo levantar sospeitas sobre un calote, xa que nunca se fixera algo así. Chamaron por teléfono dicindo que chamaban para facer o libro da Festa da Castaña. E chamounos a atención porque esa festa é unha festa que organiza o Concello e non se sabía nada. Entón, eu no momento colgueille, non lle colguei, dixenlle que tiñamos xente que se podía chamar máis tarde e mandei un WhatsApp ao grupo que temos dos comerciantes e aí xa falaron, dixeron máis xente que lle chamaran. E despois chamei ao concejal para cerciorarnos se era certo ou non e dixo que deso non había nada. O Concello rapidamente tomou medidas e pouco despois desmentía a información entre a veciñanza a través da súa páxina web e dos seus perfís nas redes sociais. A feria faise, pero nunca se pidou nada, no cual o Concello non pide nada a isto. Que pasa con isto? Que, bueno, pois o que se quere aproveitar sabemos sempre que, bueno, que hai xente que se dedica un pouco a isto, timadores somos toda a vida, non? Entón, encontramos que esta xente chama, e, bueno, pois se non está informada, non sabe absolutamente nada, entón, din que hai unha festa, que hai que colaborar con esa festa, entón, bueno, pois a xente pode picar. Non haberá publicación ninguna sobre ela, pero a Feira da Castaña terá lugar o vindeiro martes, día 4 de novembro, nesta praza do Concello. Nela, como cada ano, e van xa 23, terá lugar o tradicional magosto popular coa degustación de castañas e viño do país. Hoxe estivemos tamén en Erville, no Concello Pontevedrés de Mos. Ese foi o lugar elixido hoxe para desenvolver a campaña informativa da Garda Civil para evitar estafas a persoas maiores. Non facilitar datos persoais, non premer nos enlaces que nos envían ou non facilitar o DNI a calquera son algúns dos consellos clave que os asientes lles deron hoxe aos nosos maiores. Facer toda a xestión que poidan de xeito presencial, sobre todo as bancarias, non facilitar datos por teléfono, non premer nos enlaces que nos envíen por correo, non deixarse levar polas urxencias, confirmar que os nosos pagos cos nosos provedores se están a facer nas contas bancarias de sempre. Son algúns dos consellos que a Garda Civil lles dá aos nosos maiores para que non piquen nas variadas e intensas estafas que os ameazan. Tenemos que diferenciar entre las estafas físicas, o sea, la gente que va puerta a puerta intentando venderte chollos que no son tales chollos, y luego las estafas a través de las redes sociales, que también hay muchas. En eso tenemos un amplio abanico, desde la típica recepción de un mensaje haciéndose pasar por tu banco, como las estafas amorosas. Todas las prevencións son poucas. DNI hoy lo tenemos que proteger porque más que nunca es posible darse de alta en una entidad bancaria y sacar una cuenta, incluso pedir un crédito simplemente con el DNI de una persona. Entonces, si lo perdemos, corremos ese riesgo. En cuanto a servicios que no utilizamos, pues si yo no compro por internet, es absurdo que mi tarjeta permita las compras por internet. Voy a mi entidad bancaria, le digo que me bloquee ese tipo de operaciones. Confirmar sempre co banco ou con familiares que son eles os que nos contactan e desconfiar das mostras de agarimo excesivas. A meu sogro, unha chavala viu con moito cariño abrazando, que necesitaba cariño e rouboulle a cadena de ouro. Eu recibín varios emails no teléfono dicindo: mamá, soy tu hijo, mira, me encuentro en problemas, mándame dinero a este número y tal. Pero yo, como mis hijos siempre me avisaron que no le hiciera caso, no hice caso ninguno. Os intentos de estafa cada vez son máis e máis variados, por iso os axentes lles dan os mesmos consellos que eles nos daban. Non hai pesos a 4 pesetas. A Garda Civil de Lugo investiga 4 veciñas da cidade polo roubo de cable de cobre. Entraron no aeródromo de Rozas, vexan aí as imaxes. Un aeródromo que pertence á Defensa tras romper o valado perimetral e levaron centos de metros de cable. Aí as ven como o fan. A Garda Civil de Lugo vixiounas durante varios días e pilláronas na hallada. Graváronas, como ven, sacando o cable do recinto, arrastrando pola maleza. As detidas forman parte dunha organización especializada neste tipo de furto. Non era a primeira vez que roubaban o cable de cobre. Impútaselles, pois, o delito de furto, danos e tamén pertenza a un grupo criminal. Pois precisamente un novo roubo de cable de cobre, neste caso no concello de Catoira, empeza a preocupar e non pouco o goberno municipal e tamén os veciños. En menos dun mes é a terceira vez que os cacos rouban cable e deixan sen iluminación pública as zonas próximas a onde actúan.
Esta mañá operarios do Concello de Catoira traballaban arreo para repoñer a iluminación pública do parque empresarial. Durante a fin de semana e por terceira vez en menos dun mes, os cacos roubaron uns 3 kilómetros de cable. Ou por outro roubo que é grave, senón tamén polos estragos que se fixeron e desfeita, que iso eleva a gravidade bastante. Os dos farois onde van as luminarias, pois apareceron unha desfeita moi importante, que o tramo afectado é moito maior, anda polos 2 kilómetros. Desta volta o roubo afectou as empresas do parque e a unha ampla zona de casas. Medra a preocupación entre a veciñanza ante a posibilidade de que se repita en calquera parte. Sen alumeado público todo o polígono e os accesos ao polígono tamén quedamos sen alumeado. A zona na que eu vivo non afectou, pero, bueno, co tempo e vendo como son as cousas, pode chegar a calquer zona do pobo. Que saben ben o que fan e, claro, encárganse antes de proceder a que quede sin alumeado a zona para que as cámaras non poidan gravar as súas fechorías. A Garda Civil comprobou que aquí hai varios sitios onde estas persoas que cometen estes digamos que atentados proceden a separar o cobre do plástico, non? Novamente desde o Concello piden á veciñanza que avisen ante calquera movimento sospeitoso e a Garda Civil máis vixilancia. Pedimos a Garda Civil que intensifique a vixilancia porque, bueno, isto estáse convertindo nun hábito que teremos que en algún momento terán que poñerlle as forzas de seguridade pois remedio. Agardan ter restablecida a iluminación pública entre hoxe e mañá, á espera de facer un cálculo total do subtraído da reparación para este concello pequeno. O novo roubo supón un gran custo económico o que lle teñen que sumar os 6.000 euros dos roubos anteriores. Drogado e con 3 escolares a bordo do autobús, así cazou a Garda Civil un chofer na Baixa Limia. Sabela, contanos. Foi nun control rutinario de tráfico, iso sí, de vixilancia específica a condutores profesionais de autobuses escolares. Aquí na zona da Baixa Limia en Ourense, os axentes pararon o condutor de un autobús escolar que levaba en ruta 3 nenos de entre 7 e 12 anos, fixéronlle o condutor as probas de alcohol e de drogas e deu positivo en consumo de cocaína. Ademais, tamén parece que consumir algún tipo de relaxante muscular, algún sedante ou tranquilizante, tipo lorazepam ou tranquimacín. Foi interceptado ese vehículo, o condutor ten que pagar unha sanción de aproximadamente uns 1.000 euros e ademais tamén perde 6 puntos do carné de conducir. Coincide que no mes de febreiro, tamén aquí nesta zona en Ourense, outro condutor fora tamén localizado e interceptado levando varios nenos na ruta escolar. El tamén dera positivo en consumo de cocaína. Os gorrillas de Ferrol están no disparador polas ameazas e os danos en coches. Contábamolo onte aquí no Galicia Noticias, pero hoxe queremos coñecer o outro lado, a versión dun home que leva moitos anos buscando cambio para pagar as súas adiccións. Sen nomes nin imaxe, porque non se sente orgulloso. Que mi vieja no sabe que estoy aquí, tío. Tiene una duda, pero no lo sabe. Yo siempre trabajé, yo tuve mi sueldo y todo, y no lo sé, situaciones. Situacións das que se lamenta, pero para as que evita buscar culpables. Situacións dunha vida que se malogrou de camiño. Llevo 30 años en esto, es un bucle, estás en esta mierda. Un bucle que o leva cada mañá ao aparcadoiro do arquitecto Marcide. 2 horas de traballo con horario fixo para conseguir unha media duns 30 euros. O salario para calmar o mono. Va a marchar. Gasolina, no, y alguna base de vez en cuando. Depende del dinero que se tenga. La coca cocinada. Cuando tengo dinero me drogo y cuando no me drogo. Asegura que non ten antecedentes e doese polos compañeiros que lle dan mala fama. A mí me jode que haya estas movidas y estas peleas y jaleos y robos, porque me está perjudicando a mí. Pero yo respondo por el tiempo que estoy yo. Aquí no hay obligación de dar, que esto es público. Quien quiere darte da y quien no. Y si no te dan, pues buen día. Sobre a posibilidade dunha segunda oportunidade. Complicado, con la metadona se sale, coño. Yo ojalá tuviera un curro, tío. Hasta me venía bien para desengancharme. Tener la jornada, ¿sabes? El curro, el día ocupado. Son soños dos que desperta cun golpe de realidade. El rollo es querer. Yo en mi situación ahora mismo, pues no me lo planteo.
A súa é a historia case repetida de moitos compañeiros de faena dos chamados gorrillas, das víctimas dos 14 asentamentos da droga que hai entre Ferrol e Narón, o gran supermercado dos narcóticos de Galicia. Venga, muchísimas gracias. Buen día. Este accidente que ven nas súas pantallas produciuse a media mañá, concretamente ás 11, na avenida Afonso Molina, en sentido saída da cidade da Coruña. Bateron un turismo e un camión de transporte de vehículos e unha persoa, o condutor do coche, tivo que ser rescatada polos bombeiros do habitáculo. Concretamente, o sacaron polo maleteiro. Foi trasladado ao hospital coruñés con múltiples traumatismos e o seu pronóstico en principio é reservado. A causa deste sinistro, como ven, houbo longas ringleiras de coches e tráfico lento na principal vía de acceso á cidade. Como noutras cidades do país, en Lugo hai unha serie de cruzamentos que resultan perigosos tanto pros vehículos como pros peóns. Trátase de puntos negros pros que os usuarios reclaman solucións que poden pasar pola instalación de semáforos ou a construción de rotondas. O principal cruzamento da céntrica Rúa San Roque é un dos maiores puntos negros pro tráfico na cidade de Lugo. Trátase dunha intersección onde se registraron varios atropelos graves nos últimos anos, ademais de colisións entre vehículos. Si sales de aquí é un peligro porque hai coches aparcados aí na mesma esquina, sobre todo os peatóns, porque teñen os coches encima prácticamente, están aparcados os coches pegados encima do paso de peatóns. E nos coches pasa o mesmo. Os condutores non se dan conta de que nes veñen por todos os lados, entón, entre que non se dan conta os peóns e os coches, é un estropicio todo. É perigoso porque suben de aí, veñen os de aquí e pode cruzar xente aquí, entón xuntámonos todos no medio. Outro cruzamento perigoso é o que está situado no medio do barrio da Cheda. Neste caso, denuncian que son habituais os sustos debido á falta de visibilidade e, ao igual que noutros puntos conflitivos, demandan a instalación de semáforos. Un semáforo debiera de haber, porque tanto aquí como hacia arriba es bastante peligroso todo. Deberían de poñer semáforos polo menos nesta zona para que se percataran os coches e non foran tan lanzados. Outra posible solución pasa pola construción de rotondas. De feito, dende a área de mobilidade do Concello de Lugo están proxectadas varias en distintos puntos da cidade. É o caso do cruzamento da Rolda de Fingoi con Afonso X, onde xa están a traballar nunha mellora que permitirá a retirada dos semáforos. Penso que as rotondas que son necesarias, sobre todo que sean amplias e que teñan visibilidade. Unha rotonda xa rematada que permitiu reducir sensiblemente a sinistralidade foi a construída na Rúa Santo Eufrasio. Os expertos alertan da elevada presenza de avespas velutinas neste outono, na época de ceba das raíñas para a reproducción. Tras os múltiples ataques deste insecto en Galicia, con 3 falecidos en 12 días, recomendan non facer rozas ata decembro, sen levar traxe de protección e extremar tamén as precaucións nas actividades no medio rural como a caza ou o sendeirismo. A vespa asiática ten o pico de actividade no outono, cando o niño secundario é máis grande e a colonia está poboada por milleiros de obreiras recolectando alimento para as novas raíñas e abázcaros, xa que logo aumentan as probabilidades de atoparmos cun niño e compre extremar as precaucións. Apretamos, vedes esta grasa? Isto é co que invernarían, vale? Entón, claro, hai tantas obreiras porque teñen que facer isto, cebar aos tánganos e as reinas, vale? E, bueno, a xente ten que ter cuidado, teñen que facer os desbroces gordos desde decembro a febreiro, porque elas xa non están, porque morren co frío, as obreiras, vale? E, claro, a xente que sea profesional e teña que facelo igual primavera-verán, pois ten que utilizar traxes deste tipo, vale? Que son preparados para que non che podan picar. Levamos 15 anos de invasión de velutinas en Galicia e hai maior proliferación. Os cazadores recoñecen que é un problema cotián cando saen ao monte. Cando vas polo monte, pois vas pensando no teu ocio, na túa actividade, non pensas nunca que porque nós metémonos polo medio das silvas e polo medio do monte. Pero non vas pensando nunca neso. Especialmente perigosa é a presenza de niños no chan, onde podemos pisalos, como lle pasou o cazador falecido en Cospeito o pasado domingo. Estou quitando moitos en plantas de millo, o sea, unha planta de millo
E no medio un nido de 1 metro de altura. E despois no medio das silveiras, dos tosais. Hai probas médicas para saber se somos alérxicos ao veleno das velutinas, pero que hai vacina. Moi importante é non esquecer levar con nos a medicación. Leva un inyector de adrenalina, vale, por se entras en shock anafilático, e leva un antihistamínico moi potente para reducir digamos que os efectos do veneno. Nas actividades na natureza compre vixiar a elevada presenza de vespas que indiquen a proximidade dun niño, afastarmos e chamar o 012 para que os técnicos acodan a eliminalo. E xa todo un clásico por estas datas. Hoxe, Vilagarcía inaugura o seu mercado das flores para defuntos. Os vendedores están xa instalados nunha carpa a carón da Praza de Abastos. Esta mañá comezaron a chegarse as primeiras persoas para facer as encargas e mercar os ramos e os centros de flores que levarán ao cemiterio nestes días de lembranza polos que xa non están entre nós. Xa saben que onte foi un día histórico para un concello pequeno, o de Negreira, foi polo fútbol. Recibiron a Real Sociedade de Primeira División nun partido de Copa do Rei. Todo o presuposto do Negreira non chega para pagarlle a un xogador da Real, e aínda que non gañaron foi unha festa. Vémolo con nosos compañeiros das redes de G24.gal. A Copa do Rei foi posible que se viva hoxe en Negreira un día histórico. O club enfrontase hoxe a un equipo de Primeira División. Quedan 2 horas para que comece o partido e aínda non se pode entrar ao campo, pero os arredores xa están cheos de xente. No Jesús García Calvo prepararon o encontro colocando unhas bancadas supletorias para recibir os 3.000 espectadores que presenciaran o encontro. Entre os xogadores hai moita ilusión e a esperanza dunha vitoria que quedaría para sempre gravada na historia do club. E entre os afeccionados... Vamos a ganar. Isto é un non parar e vai seguir así, imos ganar a Real. Levamos esperando este momento moito tempo. E como era de agardar, o campo de fútbol está completamente cheo. E comezou o partido. E gol de Goti para a Real Sociedad. Minuto 23 e o Negreira estivo a punto de empatar o partido en 3 ocasións. E bastante chuvia tamén durante o partido. E chegamos ao descanso e o ánimo aquí non decae. Non importa nin a chuvia nin ese primeiro gol da Real Sociedad. E segundo gol da Real. E chegou o terceiro gol da Real Sociedad. 11 eliminatorias tivo que pasar o Negreira ata chegar a este partido. E con 5 categorías de diferencia deixounos a todos abraiados. Dende logo, unha xornada histórica para esta vila. Coa proximidade dos días de defuntos e de santos, as florerías viven a temporada de vendas máis altas do ano. Sabemos de que os ramos e os centros se estragan asiña coa chuvia, pero un grupo de mulleres emprenderon unha iniciativa que manteñen ano tras ano. Dolores. As floristas de Vilagarcía levan 12 anos organizando este mercado con éxito de vendas baixo unha carpa que as protexe a elas e o produto da auga. Neste primeiro día de apertura, algunhas xa supera as 500 encargas de centros e é que chegadas estas datas, a flor é unha tradición a que dificilmente renunciamos. Aseguran que non foi o mellor ano para o cultivo do crisantemo nin do gladiolo. Con todo, aquí teñen moita variedade onde elexir. O gasto medio por cliente supera os 50 euros. Desde primeira hora hai apuro no mercado das flores de Vilagarcía. Este día hai que recordarlos, aunque sea con las flores, e hai que estar aquí gastando el dineriño que es para ellos, que non los tenemos aquí. É un significado de que te acordas dos que están ali, de quen marchou. Sempre estás no pensamento, nunca jamás se olvidarás. Estas fechas nós estamos bastante lexos, e unha vez ao ano siquiera imos, cando podemos, se non, pois tan de plástico. É o primeiro día, pero os encargos van ben e as floristas confían en repetir o éxito de vendas de anos anteriores. Sí, de encargas teño 512 e despois traemos centros así sin carga sobre 1000 centros. É unha feira moi bonita que se fai en poucos sitios, pero que isto da carpa está moi ben, porque veñen sempre días de chuvia en Santos, é raro ano que non chove. Entón estamos protegidas, é flor protegida. E máis temos máis estancia que se é de mercado solo, porque temos das 9 da mañán ás 9 da noite. Normalmente suelen levar 2 centriños ou así, máis ou menos uns 50, 60, máis ou menos penso. El año pasado se vendieron todos, a ver, este año tenemos la misma suerte. As rosas e os crisantemos son as especies máis demandadas. Para o crisantelmo foi fatal, porque o crisantelmo quere horas de oscuridade, entonces hubo moito calor en outubro, entonces non daba aberto, hai moi pouca flor este ano. Ubicada a carón da Praza de Abastos, esta carpa é paso obrigado. Que ela que corre con eso, é veño de taxista.
sempre depois na casa facemos un arrelo, metémoslle camélias e outras flores así para compaginar, sabes, unhas cousas. Sempre, todos os anos facemos igual. Facemos? Si, eu tamén axudo, si. Sorpresa no Concello coruñés de Vimianzo pola desaparición dunha das emblemáticas Pedras do Encanto. Os organizadores dun campeonato de trial descubriron que alguén a levara coa axuda dun guindastre, Iria. Si estaban sinalizando este Monte Ogas para realizar a competición cando caeron na conta de que faltaba a pedra furada do conxunto das Pedras do Encanto. Aquí aínda podemos ver no chan as marcas de que alguén tirou abaixo esta rocha granítica, arrastrouna durante uns 4 metros e acabou levándoa ata a pista onde a terían levantado coa axuda dun guindastre. Polo momento se descoñece quen puido cometer este roubo, pero tanto os veciños como a Asociación na Defensa do Patrimonio, a Patrigal, fan un chamamento á cidadanía para a recuperación desta rocha cargada de lenda e tradición. Sorpresa e indignación en Vimianzo pola desaparición da rocha furada, unha das míticas pedras do encanto do Monte Ogas. O primeiro en botalo en falta foi Pistón, do Club de Trial do Petouco. O pasado sábado estaba sinalizando a zona para unha competición cando advertiu que alguén a levara. E resulta paso por aquí na moto, e vin algo raro, e dei na volta e vin que faltaba esta pedra. Cheguei arriba e xa lle dixo o presidente, oye, que falta pedra, para que agora xa chama a alcaldesa e tal. Descoñécese quen e para que roubou esta pedra megalítica de gran valor patrimonial. Antigamente o acceso á zona era difícil, pero a pista aberta para as obras de repotenciación do parque eólico fan sinxelo chegar en coche ao lugar. Si, a pedra pesa máis de 1000 kilos. O sea que, pola forma que ten, é que a colleron, a rastrearon, hasta aí, e logo a suspenderon, sería para que non deixara huellas ao borde, claro. Nin se metiu unha máquina aquí, ni nada, Traballou todo desde a pista. Situada a carón da outra pedra do encanto, que un só home pode facer avalar, a pedra furada é parte da identidade colectiva de Vimianzo. Por iso, tanto os veciños como a Asociación para a Defensa do Patrimonio a Patrigal piden que quen a levou a devolva. Se alguén ten conciencia o que a levou, que a trae aquí, que a deixe no sitio, eu, por mí, non pasa nada. A ver, queremos o monte moito. Non somos xente do monte. Non nos gusta que nos leven as cousas de aquí, claro está. Que cada un que veña velas quen queira a disfrutar delas, pero levalas pareceme que é algo tal, non? É de todos, non é de nadie en particular. O Concello xa presentou informe ante a Policía Local e valora se serán eles ou os comuneiros os que denuncien os feitos ante a Garda Civil. Di a tradición que baixo a rocha do encanto unha moura agocha un tesouro. Quizáis ela teña a chave para esclarecer este misterioso roubo. As vendas da lotería de Nadal disparáronse con respecto a outros anos. Os loteiros sinalan que dende o mes de xullo levan despachados arredor dun 10% máis de décimos do que sería habitual por estas datas. De feito, hai números que xa se esgotaron. Arredor dun 10% máis. Ese é o aumento de vendas que experimentou a lotería de Nadal, polo momento, con respecto aos últimos anos. Segundo os loteiros, axudou a dinamizar a campaña a chegada dun maior número de visitantes que se sumaron aos clientes habituais. É un número que xoga a empresa e nada máis. Collo un décimo dese número. Prevese que vai ser mellor co ano pasado. Pero, bueno, ata o final non se sabe porque hai xente que ten aí reservas que contas que vayan vendendo e ao final venden ou non venden. Ata o final non se sabe. Pero como vai sendo, está bastante adiantado. Pois a verdade é que este ano estamos notando un poquinho de incremento respecto ao ano pasado. O principio non foi o mellor ano porque no mes de xullo foi moi flouxiño, tanto para a hostelería como para a xente que veu de viaxe, pero a partir de agosto empezou a remontar e estamos moi contentos. De feito, hai números que xa se esgotaron. É o caso do 32.618, algo que nunca antes pasara neste bar do centro de Lugo, onde venden dende hai 46 anos. Este año, a estas fechas, la lotería de Nadal se acabó toda. Si tuviera más, pues más vendería. Tendríanme que dar máis lotería, pero como temos un tope, eu vendo sobre 12.000 euros en lotería de Nadal. Unha vez que se acaban, se acabaron, porque é limitado. Entonces non podes pedir máis.
Madrid non sirve. Outros números que non son, por exemplo, eu teño 2 bares que xa remataron, son abonados e non hai forma de facerse con máis. Pero si é outro número sí que poden variar, pero os abonados non se poden pedir máis. Para evitar que se acaben tan rápido os números, os loteiros demandan que se incremente o número de series, limitado actualmente a apenas 200. Outra reivindicación do sector é a suba do prezo dos décimos, que valen o mesmo dende a implantación do euro.